Bueno, moi bons días a todos e a todas. Deixaronte solo hoxe. Deixaronte solo. Bueno, oye, antes de nada, pois feliz ano a todos. Moitísimas grazas por estar nesta primeira convocatoria de prensa de ano e que se dá a circunstancia que habitualmente son despois de xuntas de goberno e hoxe non houve xunta de goberno, pero ainda así estamos aquí para darvos boa conta de todas as novas cas que ven cargado este 2025 e arrancamos. Ademais, quero facelo nun día no que quero facer un balance das actividades que levamos a cabo no Nadal no Castelo de Sobroso, falar das actividades do CAN durante o 2024, adiantar novidades do programa Lecer en Familia, falar tamén das actividades do ano Castelao e detallarvos o reparto dos 8 millóns do Plan de Infraestructuras Deportivas e o 48,2 millóns do reparto do Plan Máis Provincia. E comenzamos e facémolo cun tema moi recente, o Nadal, porque estamos moi satisfeitos co resultado das actividades que puxemos en marcha na nosa fortaleza insignia co Gallo do Nadal. Unha das actividades, ou moitas actividades que eran pensadas para pasar e disfrutar en familia, nun espazo único e cunha iluminación festiva moi especial. E como sabedes, as actividades estrelas foron un ano máis as visitas teatralizadas, donde esgotamos todas as prazas para poder asistir a todas as quendas que houve dispoñibles, e aí tivemos unha asistencia de 720 persoas nos 24 pases programados. E a elas hai que sumarlles os contacontos, que tamén esgotaron as súas actividades. As actividades, un ratiño na cidade e unha carta para os Reis Magos sumaron outras 120 persoas coas que se achegaron ao Castelo de Soutomaior para vivir un Nadal máxico. Pero tamén estamos moi satisfeitos co xogo de escapismo, que aínda está en marcha, e a última quenda vais a realizar esta fin de semana, pero para que tamén están esgotadas todas as entradas. Un escape room no que recreamos o asalto do castelo no século XV, e que tivo unha moi alta ocupación e, polo tanto, é boa mostra do alto grado de resposta, de satisfacción desta iniciativa. E cifras, sin dúbidas, das que é para sentirse moi orgullosos, que se unen, ademais, as 3.200 persoas que visitaron o Castelo de Soutomaior en decembro, das cales 2.000 acudiron aos xardíns para disfrutar da iluminación e do espectáculo de videomapping na torre de homenaxe. E a isto hai que sumar as 1.000 persoas que se achegaron en decembro ao Castelo de Sobroso. Así que no ano 2024 foron 55.000 persoas as que visitaron o Castelo de Soutomaior e o Castelo de Sobroso. E son datos que só podemos medir a través da adquisición da compra das entradas, porque logo hai moita xente que vai a visitar os xardíns e os alrededores dos castelos, que tamén fai que sexan os visitantes moitísimos máis. Non hai dúbida que estes dous castelos da Diputación de Pontevedra, tanto o de Soutomaior como o de Sobroso, son dous dos elementos máis atractivos da nosa provincia. Por iso que imos seguindo dando pasos para convertelos en bastións dun turismo de calidade e de estacionalización, con propostas como as que vamos a levar a cabo no Castelo de Sobroso por primeira vez, que son as visitas teatralizadas. E agora quero falarvos de benestar animal, concretamente do Servicio de Acollida e Protección dos Animais Abandonados que prestamos no CAN, no Concello de Meis. E quero facer un pequeno balance da actividade levada a cabo no ano 2024 nun centro que se puxo en marcha al ano 2013 e que nestes máis de 10 anos demostrou que é un centro de referencia en benestar animal da provincia. En concreto, quero anunciarvos que neste 2024 o CAN axudou a que máis de 600 cans e cadelas atoparan un fogar nun concello, nunha casa da provincia de Pontevedra, no resto de Galicia e incluso fora de Galicia. Isto é unha gran cifra, moi similar á de anos anteriores,
e que demostra que somos un territorio solidario e comprometido co cuidado dos nosos animais. Entrando en detalle, das 616 adopcións acadadas no 2024, 507 foron en territorio galego e outras 109 chegaron a comunidades autónomas como Castela e León, Asturias, Madrid, Castela-A Mancha, Cataluña, Andalucía, Aragón, País Vasco e Santa Cruz de Tenerife. E do total das galegas, 507, 437 foron na provincia de Pontevedra, en 49 concellos diferentes, e sendo os concellos máis solidarios, o de Pontevedra con 72 adopcións, Vigo con 55 e Cangas con 36, entre outros. E outra das grandes liñas de actuación do CAN é a que se refire á recollida de animais, onde a cifra acadou case os 1.300 no ano 2024, dos cales 750 foron devoltos aos seus propietarios, ben nas instalacións do CAN ou no lugar onde se produciu o aviso para a súa recollida. En relativo ao CAN, tamén vos quero falar dun novo servicio que puxemos en marcha no 2024, o programa Colonias Felinas, para axudar aos concellos a esterilizar os gatos procedentes de colonias felinas. En total, ao longo do ano 2024, esterilizáronse xa 600 gatos de 17 concellos diferentes e o obxectivo é continuar con este traballo para axudar aos concellos no ano 2025 para que cumplan a lei vixente, unha lei que establece que deben de xestionar as colonias felinas, que logo os deben identificar, esterilizar e vacinar e, por último, desparasitar as colonias que as integran. Por iso que estou orgulloso de poder decir que o CAN é unha referencia en benestar animal polos cuidados que dá desde o lugar de recollida, en cooperación en municipalismo, porque está a disposición dos concellos e xa son 51 os adheridos, e é unha referencia en sustentabilidade no que ten que ver coas colonias felinas. E centro-me agora nun programa pioneiro que xa vos comentei en outras roldas de prensa, que puxemos en marcha por primeira vez na Deputación no ano 2024 e que supón un novo impulso ao lecer e ao turismo. Lecer en familia, se denomina o programa. Porque, a finais de ano, anunciábamos que xa estaban axudicadas as case 3.000 prazas dispoñibles e agora, pois o que vos quero comunicar é que esta fin de semana serán as primeiras familias as que disfruten deste programa Lecer en Familia. Serán preto de 80 persoas as que podrán disfrutar destas primeiras estadías e actividades complementarias nos hotéis Gran Talaso de Sanxenxo e no Benestar en Moaña. Este programa busca reforzar os lazos familiares nun ambiente de convivencia. Facémolo ofrecendo as unidades familiares que residan na provincia, con alo menos un menor ao seu cargo, unha noite en réxime de media pensión nun spa, nun talaso, balneario equivalente e tamén logo das actividades complementarias que se poñen a disposición de todos os beneficiarios. En concreto, son 12 establecementos de 7 concellos da provincia de Pontevedra. Sanxenxo, Pontevedra, Vigo, Vilagarcía de Arousa, Moaña, Lalín e Baiona. Vivimos, sen dúbida, nunha provincia extraordinaria, da que se pode disfrutar ao longo de todo o ano, e nada mellor que facelo en familia, sobre todo a través de programas como este, que nos permiten mellorar en saúde e calidade de vida da veciñanza, e dinamizando ao mesmo tempo o que é a economía e a estacionalización do turismo, porque se realiza na tempada baixa de turismo. E agora, vadesme a permitir que fale de cultura, porque... Sí. Vale. Deixádeme agora porque vou que fale de cultura, porque, como ben sabedes, no ano 2025 celébrase o ano Castelao, no que conmemoramos o 75 aniversario do seu pasamento do intelectual galeguista
que tanta pegada deixou na nosa provincia. E como non podía ser de outra maneira, a Diputación, a través do Museo de Pontevedra, unímonos á celebración desta efeméride cunha ampla programación para celebrar a un dos nosos máis ilustres intelectuais. Unha programación que arrincou este martes, o mesmo día do seu pasamento, cunha visita ás salas que lle dá nome que lle dedicou un museo e tamén unha sesión de cine e música que ao longo do ano vai a contar con máis actividades que vos iremos detallando según se vayan sucedendo. Imos a repetir as visitas guiadas o primeiro martes de cada mes, por lo tanto, xa vos emprazo ao próximo martes, día 4 de febreiro, para que participedes nesta visita, onde a través da web se poden reservar as prazas. E, ademais, tamén vos quero animar a todos a que descubrades o seu legado a través da web do museo. Ali poderedes descubrir as máis de 1.800 obras de Castelao cos que conta o Museo de Pontevedra, e tamén todos os fondos da biblioteca e a documentación. Aí o podemos facer a través da nova ferramenta virtual Explora a Colección. Como tamén podemos facer unha visita virtual das salas do museo e descargar en PDF o libro Esenciais, Castelao no Museo de Pontevedra, unha introdución á súa figura e á obra presentes na institución. E queremos con estas actividades nun ano tan especial como este manter vivo entre nós a Castelao. Tanto na cidade, que tanto el quería, como na provincia, coa que tiña un forte vínculo, como era a súa vontade. E pasamos agora a outro tema estrela deste goberno, que ten que ver cos investimentos municipalistas. Onte mesmo dirixíame por carta aos 59 alcaldes e alcaldesas da provincia, con poboación de menos de 50.000 habitantes, para informarlle da asignación exacta dos recursos dos que lle van a dispoñer ao longo do ano 2025. O Aveiro, do plan máis provincia de récord, con 48,2 millóns de euros, que ademais este ano hai a novidade a posibilidade de realizar investimentos plurianuais. Tamén lles informei do segundo plan de infraestructuras deportivas, con 8 millóns de euros, o doble que o ano pasado, e logo tamén das contías as que podían optar do plan extraordinario. O plan extra dotado con 35 millóns de euros, e onde aí establece unha contía máxima que cada concello vai poder acceder en función da poboación da que dispón. E deste xeito, todos os alcaldes e alcaldesas poden coñecer a primeiros de ano o esquema de financiamento da Diputación con exactitude e que beneficia aos seus concellos, e isto lle vai permitir planificar moitísimo mellor todos os seus investimentos. Se vos parece, vou empezar a detallarvos o reparto por comarcas. Vou comenzar por o plan de infraestructuras deportivas, porque, como ben sabedes, temos aberto o prazo para que os concellos poidan facer a solicitude dos mesmos, beneficiarios concellos de menos de 50.000 habitantes, e estes fondos deste segundo plan de infraestructuras deportivas, como se reparte? Pois repártese entre os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes. Ya hai unha parte fixa de 4,42 millóns de euros e outra variable en función da Diputación dotada con 3,57 millóns de euros. En total, 8 millóns de euros, o dobre que o ano 2024. E desta maneira, entre os concellos de Vigo e o sur da provincia repartiránse case 3,3 millóns de euros. No Salnés, case 1,7 millóns de euros. Nos concellos da contorna de Pontevedra, 1,3 millóns de euros. Nas comarcas do Deza e Tabeirós Terra de Montes, 1,1 millón de euros, e na comarca do Morrazo repártense 590.000 euros. E na nota de prensa que enviaremos ao longo da mañá, xa vos irá moito máis detallado estes números, e que é unha mostra que consolida esta provincia como a provincia do deporte. E xa se aprobaron algúns proxectos, pero quero lembrarlle aos concellos da provincia que teñen hasta o 22 de xaneiro para presentar as solicitudes e poder recibir este financiamento aveiro do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. E quero agora falar
do plan máis provincia. O plan de obras e servicios máis ambicioso da historia da Diputación, xa insisto, o máis provincia 2025, donde é un plan que está dotado con 48,2 millóns de euros, donde os concellos xa desde o 3 de xaneiro poden facer solicitudes e teñen de prazo ata o 2 de abril, e aquí pode utilizarse para facer investimentos, cubrir gasto corrente, contratación de persoal ou a redacción de proxectos estratégicos. E iso todo en base a criterios de autonomía local, donde lle demos un peso moi importante ao reto demográfico e, como novidade este ano, a posibilidade de realizar investimentos plurianuais en proxectos estratégicos. E o reparto por comarcas queda do seguinte xeito: 19,7 millóns de euros para os concellos da contorna de Vigo e o sur da provincia, 9,3 para a área de Arousa, 8,5 para as comarcas de Deza e Tabairosa e Terra de Montes, 7,5 para os concellos da contorna de Pontevedra e 3,2 para a comarca do Morrazo. Un reparto que, ao igual que faremos co plan de infraestructuras deportivas, vos detallaremos na nota de prensa que será remetida a posteriori. E queremos seguir avanzando conxuntamente nun modelo de cooperación institucional, lealdade institucional, que permita desenvolver as múltiples potencialidades da nosa provincia de Pontevedra. E así tamén hai que engadir outras achegas que lles foron comunicadas nesa carta que remitín onte, e teñen que ver co Plan Extra, unha liña de axudas ás que os concellos de menos de 50.000 habitantes concorren por a fórmula de concurrencia competitiva e as axudas ás que van poder oscilar en función da poboación. Os de menos de 5.000 habitantes poden acceder hasta medio millón de euros e os que máis poden, 1,1 millón de euros, son os concellos entre 20.000 e 50.000 habitantes. En definitiva, que o 2024 foi un ano onde se asentaron as bases do municipalismo e no ano 2025 imos batir récord de apoio aos pequenos e medianos concellos cando máis se precisa. Eu, pola miña parte, era o que tiña ben a trasladarvos nesta primeira rolda de prensa do ano 2025. Non sei se hai algunha pregunta que realizar. Nada, pois non habendo ningunha,